Pois, comenzamos entonces. Moitas gracias a todos e todas por vir hoxe a esta edición, que debe de ser a 13ª ou 14ª edición de Transfronteirizas. Transfronteirizas é un programa de intercambio, de comunicación entre a ciencia e o arte, que de alguma maneira promueve o MIFAE, o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, onde traballamos unha serie de físicos, sobre todo, tecnólogos en física nuclear, física de partículas, e tamén en astropartículas, física teórica. Entón, todos nós temos fundamentalmente tarefas de tipo investigador e científico, pero tamén temos unha responsabilidade social. Esa responsabilidade social queremos tamén transmitila ou focala en transmitir o conhecimento da sociedade e tamén en intentar ver novas vías de comunicación entre o que é a ciencia e o que pode ser tamén o mundo artístico das artes. E para facer este tipo de transacción en sociedade, o que pensamos son unha serie de laboratorios, que non son laboratorios de investigación, senón son laboratorios artísticos, laboratorios educativos. Isto forma parte de algo que chamamos Arts Lab, que é unha maneira de buscar comunicación entre a ciencia, entre o que facemos aquí, e o mundo das artes, de alguma forma. Entonces, en este caso, en esta edición de Transfronteirizas, este programa, o que temos unha búsqueda de nexo común entre algo tan aparentemente complexo como pode ser a física cuántica ou a física de partículas e a danza contemporánea. Para iso traemos hoxe a Paula Quinto, que estou moi agradecido de que puidera vir a falar con nos, e que ela fai danza contemporánea, vou a presentar agora un poquinho o seu currículum, porque especialmente aceitado introducila correctamente, porque ides ver que realmente había buscado un perfil deste estilo para o programa que teníamos pensado facer, este intercambio que de alguma maneira se nos propuso entre a física máis contemporánea, digamos, a física cuántica, a física de partículas e a danza contemporánea. Paula, pois, é orixinal de Ourense. Ela defínese como bailarina, como alambrista circense, como coreógrafa visual, pedagoga e xestora cultural. Claro, os seus traballos fundamentalmente destacan pola estética do corpo en diálogo co movimento. Isto tamén imos ver exemplos. Serán unha componente visual e circunstancialmente audiovisual. Paula é licenciada pola Universidade de Santiago de Compostela en Historia de Arte, presentou o seu proxecto final de carreira en body art e en videocreación. É graduada tamén no Conservatorio Trinity Laban en danza contemporánea. É diplomada no National Center for Circus Art de Londres. De que estea graduada en Trinity Laban vai ser tamén importante. Vou poder facer alguna cuestión acerca do tema e da relación que vai ter co traballo que fixemos aquí. Tamén ten un máster en artes escénicas, unha proposta de investigación en filosofía estética do corpo no Circo Corredor Rial, pola Universidade de Carlos I, e actualmente investiga na Universidade de Vigo, onde está desenrolando unha tese doutoral dentro dun programa de creación e investigación en arte contemporánea con Carlos I, o director da compañía. Ela ten unha compañía de danza propia, que é a compañía de Paula Quintas, e tamén formou parte da compañía Rasperiante, o que agora se chama Determinada Compañía. Como conocedor de proxectos relacionados ca arte, ca danza, cas artes do movimento, e tamén colaborando con outras compañías, como pode ser Santo Ogos, Vista 4, que recientemente ten tamén actividades agora en Santiago de Compostela, con Fiat Kun, con Venecia Quirenia Danza, Colectivo Globo, Delirium, dirixiu espectáculos para outras compañías como IO, Greta Mario, no País Vasco, recentemente estabas polo País Vasco precisamente facendo actividades coreográficas con eles. E logo ten unha longa lista de actividades como directora ou directora
artística no Festival Corpo Terra, Albanía Festival de Danza e Movimento, Festival Seis Coreógrafas do Concello da Estrada, vicepresidente da Cielo Abierto, Rede de Festivales de Danza Contemporánea, jogado de danza e artes do momento de escena galega, creadora artística, sobre todo, de espectáculos como O ao revés, en orden cronográfico, vou decir, o máis novo que tes é Aurora Boreal, que está sin estrenar. Estreo en abril en Santiago de Compostela. Creo que vai estrenar en Santiago. Multiperspectivas, O Salón dos Pasos Perdidos, Niña Ninet, Set, Alma, no Mississippi, Plastic, Analepsis ou Toda. E, bueno, ela traballa no día a día, traballa pedagogía da danza en Danza Alfaia, na investigación contemporánea en torno ao corpo, e liñas alternativas de aprendizaje en Santiago de Compostela, un proxecto regular, pedagóxico, dentro deste centro de danza de Alfaia, e ademais especialista, que é importante aquí na técnica, lavan impartindo talleres en diferentes conservatorios e centros privados. Traballa como xestora cultural, promoción de formación profesional dentro do ámbito da danza e tamén no circo, na comunidade galega, en asociacións como Escena Galega, Asociación Profesional de Circo de Galicia. De todo isto, digo que ven moi o caso, porque como vedes, o currículum ben amplo, e ademais ben amplo en actividades que están moi relacionadas con o corpo, o movimento do corpo, e con ir máis aló dentro do movimento do corpo do que en principio podemos pensar que unha danza clásica non é algo como unha búsqueda adicional de movimento e do espazo que ocupa o corpo cando un actúa e interacciona no mundo. De feito, bueno, non sei se queres engadir algo a todo isto de... Bueno, ante todo, moitísimas grazas ás persoas que nos están acompañando, moitísimas grazas tamén pois, ao IFAE por acoller, digamos, esta xornada, por supostísimo a Héctor, que comezamos unha andadura, pois agora igual xa fai máis de 6 meses, que comezamos a pensar en todo isto que hoxe vamos a presentar. E, bueno, estou enormemente agradecida porque me parece moi importante que as artes se mesturen con outros campos. Neste caso, pois, o que vamos a falar esta tarde, pois, para xenerar investigación, para xenerar pensamento, para xenerar outros contextos e relacionar e ver que, de algún xeito, investigando e dando esos lugares, non, dos que eu abogo moito pola investigación, xa non só cuestións de produción escénica, non? Hai que investigar para verdadeiramente crear outros parámetros e ter outro tipo de discursos, pois é superimportante. Eu, a verdade, non tiña nin moita idea de nada que era isto da física de partículas, da física cuántica, e, bueno, a través do corpo como que fomos tamén buscando esas relacións para, de algún xeito, tamén achegala a xente que quizás entrada é como que é eso de la física cuántica, non? O sea, realmente poñela en práctica. Este sí que, pois, bueno, de algún xeito un pouco un conversatorio para, pois, comentar, compartir no punto no que estamos nos agora, porque comezamos máis ou menos fai uns 6 meses, verdad? Pero, bueno, a nosa idea é continuar e seguir como corporeizando, non? Pois, determinadas cousas que vamos a expoñer esta tarde con vos, vamos a compartir para, bueno, para xenerar tamén, non, unha conversa e un feedback de volta. Así que nada, eu moi agradecida de poder estar aquí. Si falabas antes desa maneira de trasladar os conceptos, non, que podemos presentar en física de partículas. E hai unha coisa que me pareceu que no momento me contaras, cando empezamos as conversacións, é que non atopaba a relación hasta que logo vin a práctica do que estábamos a facer e como se realizaba, non? Que era esa relación entre o movimento, o corpo, o espazo e a técnica que ti estudabas, a técnica Laván, e como aplicabas logo isto. Quizá antes explicar un poquinho, se queres, contarnos un pouco acerca desta técnica, do que estudiaches sobre ela, para logo saber como aplicabas en algún dos conceptos das cápsulas que logo vamos a explicar, porque propoñemos como que era unha serie de divulgación, de conceptos de divulgación a través cara ao público, non? Entón, en principio, esa técnica Laván, que a mí me chamou moito a atención, establece cousas interesantes para aplicarlo. Correcto. Pois, bueno, fago un pequeno igual, así, unha pequena anotación, que isto da técnica Laván moi breve, se me permites. Pois a técnica Laván parte de un apelido, non? Laván é un apelido,
Esta persoa se chamaba Rudolf von Laban, é unha persoa que naceu en torno aproximadamente ao 1905, para que nos fagamos unha idea a nivel histórico, no Imperio Austrohúngaro, despois, pues, bueno, foi refugiado en Inglaterra, entón como que Inglaterra se apropiou un pouco deste legado que nos deixou. Por super resumir, a técnica Laban do que parte de uns estudos que se chaman estudos coreolóxicos. E que significa a coreoloxía? A coreoloxía é o análise do movimento, de calquer tipo de movimento. O primeiro exemplo que ele fixo para empezar a, digamos, compartimentar, investigar, separar, teorizar todo isto, foi, pois, precisamente o análise de uns traballadores en cadea, sí, cando despois da Revolución Industrial, bueno, todos un pouco estamos ubicados históricamente, que tipo de patróns mecánicos, tanto espaciais, de peso, de fluxo e de un montón de parámetros, implicaban, non? Entón, desde esa análise de repetición, empezou a sacar, digamos, pois, unha serie de conclusións. E, de algún xeito, pois, esta é a base por a que despois nos empezamos como a relacionar, pois, precisamente o que nos chamamos agora danza cuántica, que nos encanta este concepto. Esto que está a contar, que ao principio parecía, a mí cando me contaste a primeira vez, non había unha relación directa, ¿no? Pero logo, cando empezamos a soltar ideas acerca de como podemos divulgar ciencia e conectar ca xente a través da danza, das ideas de física de partículas, de física cuántica, que nos manexamos, pero que a xente normalmente non manexa e queremos trasladar, pois pareceu, ao principio non te diga a relación, pero logo veredes que sí que ten. Entón, se vos parece que vamos a facer é contarvos primeiro cal é a xénese desta idea, deste mundo quark, desta especie de acto de divulgación e de mistura de danza e de física que fixemos no CEGAC e que pensamos si hubo sorte de seguir facendo no futuro e desenvolver ainda máis. Isto foi así como os meses antes de primavera, puido ser. Sobre abril, sí, creo que máis ou menos sobre abril. A Comisión de Festas do Parque de San Pedro contactou co IFAI ca interés de facer unha actividade que naquel momento soa un poquinho toda, non? Que vamos a estudiar, queremos vos do IFAI, que facedes física de partículas, que facedes física cuántica, que facedes física nuclear. Queremos vos misturar a danza para facer unha acción conxunta. Bueno, no IFAI contactaron comigo e dixeron que estás suficientemente tolo para ir alá, e esta xente, en particular, eran Diego Vázquez e Marta, que eran os organizadores do barrio de San Pedro, contactaron con Manuel Rey e trasladaronnos esa inquietude a ver se podíamos falar con eles e intentar por outro lado falaron con Pablo e xuntámonos a cafetería en San Pedro todos a falar e a discutir, primeiro unha vez, logo dúas, tres veces e acabamos xuntámonos varias veces para falar se podían meter estes temas. Empezamos falando fundamentalmente de física clásica, primeiro. Empezamos discutindo acerca de temas de física máis achegados ao mundo tradicional, como pode ser centro de gravedade, forzas, eixos, momento lineal, momento angular, conservacións de momento. Pero pensamos que eso estaba feito. O que eso máis que se estaba feito tampouco era extremadamente educativo. Son conceptos que a xente ten, que a xente se aporta per se ou que podes, hasta certo punto, son moi xerais. Queríamos ir un pouco máis. Entón, as nosas conversas empezaron a ir que pasaría se intentamos meter en mundo da danza conceptos de física cuántica. E aí digo un pouco a cousa. Entón, foron surgindo ideas, foron surgindo novos posibilidades de mostrar en forma de danza os conceptos que lles íbamos visto. Entón, todo surgiu en principio como unha maneira de simplemente explicar conceptos e que eles viran cosas, que eles descubriran cosas, descubriran que se pode facer, que se pode intentar dentro do mundo coreográfico ou dentro do mundo do movimento directamente. Entón, surdiron moitas ideas.
moitas ideas diferentes. E sobre todo isto para corporizar, non? É dicir, como dicir, se pode generar unha acción espontánea dentro dunhos parámetros que todos entendemos, que é o que ven sendo, claro, se parece como moi técnico, pero é o que ven sendo como un xogo. Todos na nosa vida temos xogado a diferentes xogos, entón, é iso, se nós coñecemos as pautas e os parámetros, podes xogar, non? Pois é un pouco mesmo. Entón, a idea era, pois, corporizar diferentes teorías, non? Diferentes parámetros que agora vamos a presentar neste modo cápsulas, onde, bueno, veredes tamén algunhas imaxes dese propio taller, dese día que realizamos, se non me lembro, un 27 de xuño, creo que foi, no CEGAC. 28 de xuño. Quedamos, a verdade, moi satisfeitos, verdade, porque a convocatoria foi moi alta, a verdade, para nós, bueno, tamén era poñer en práctica, non? Todo isto que era un xeito, pois, levábamos investigando durante meses. Confiábamos nel, pero, sempre digo, a docencia de algún xeito unha transmisión de algo onde ao final tens que probar con alguén. Sempre digo, nas aulas estamos ao 50%. Eu aprendo moito tamén do alumnado, non? De xenerar como exercicios. Sí. Unha das cousas que me di conta falando con eles en estas preparacións das reunións era a diferencia de lenguaxe que tiñamos en físicos nucleares ou de partículas, falamos unha lenguaxe propia que nos comunicamos entre nós que é totalmente allea ao mundo real. Entón, que problema tiña? Que eu explicaba conceptos e a veces me quedaba pensando que les acabo de decir, acabo de decir algo que non van a entender, que non é maneira de que alguén que non estivera un montón de tempo estudiando este tipo de temas o entender. Entón, intentaba explicarlo de outra maneira, darlle unha explicarlo de unha maneira que fora entendible. E ás veces non o era. E ás veces o mismo concepto dito dunha maneira implica unha imaxe diferente en persoas. En diferentes persoas máis implica ou leva a imaxes moi diferentes. O que ti pensas que é un concepto físico claro e non é tan claro. Entón, cando empezamos a falar de funcións de onda, de que en realidad unha partícula está en moitos sitios ao mesmo tempo, ou está en ou pode estar en materializarse en distintas rexións do espacio, ou cando empezamos a falar do efecto túnel, cousas máis asociadas ás propiedades dos quarks ou as propiedades dos neutrons. Falar de ese tipo de tema é complexo, o sea, comunicar. Entonces, o que pensamos facer é escoller entre as moitas cousas que falamos, chegou un momento no que empezamos a irnos a buracos negros, a cousas, ondas gravitacionais, ainda temos temas para facer máis edicións, ainda máis todas desto. En principio, e se vamos a restringirnos a unha serie de temas relacionados con física de partículas e con algún deles máis ou menos conocido e outros que se poden divulgar de maneira bastante razoable. Entón, comenzamos co que chamamos tres cápsulas, en realidad, que fixemos ao revés, ao final, máis un exercicio. De todos os temas dos que falamos, escollemos como traballar e fixemos unha especie de presentación na que vamos a traballar ca xente expoñéndolle os grupos de danzantes que iban a vir a esta experiencia. Ao final se fixo, como decía Paula, no CEGAC, a coordinación de Virginia Villar, dentro do CEGAC, que fixo un 28 de xuño, do que se coincidía cas festas de San Pedro e coincidía tamén con actividades asociadas no CEGAC. Pudemos facer un taller onde participaron da orden de 20 persoas. Correcto, unhas 20 persoas. E a idea era expoñerles algo que entendera unha serie de conceptos da física bastante peliagudos, complexos de entender, e que os asimilaran dunha maneira diferente o que é contar as cousas e que simplemente as lean ou se intenten aprender, senón que as capturen a través da práctica, que as capturen a través de problemas que teñen que resolver. E, sobre todo, que as capturen a través de problemas que teñen que resolver cos seus focos, que teñen que resolver co movimento, co espazo, co uso das ferramentas que lles podía brindar Paula. E esa era a idea. Entón, comenzamos unha especie de pequena presentación do que queríamos mostrar do mundo das partículas. A presentación, vou la poñer así en breve. Básicamente, a idea que tiñamos era contar de maneira moi sincera as familias das partículas. Chamadas, maneira de decir, temos
dous tipos de partículas de naturaleza que son os quarks e os leptóns, e falar de que hai dúas familias que son as familias do mundo cuántico e recorrimos a Shakespeare, esas familias de Verona. Entonces, imos a introducir a partir de Shakespeare, a partir de Verona, o que sería o Verona Quark. O mundo de Verona Quark, que basicamente está feito dos quarks e dos leptóns. Entonces, empezamos a decir que os quarks, os nosos Montesco, en esta historia de Shakespeare, de Os amantes de Verona, están separados de alguma maneira do mundo dos leptóns en propiedades intrínsecas destas partículas. Sin entrar en detalle, o único que lle queremos dicir é que hai unha serie de bloques básicos que constituen todo o que producemos. Quarks e os leptóns. É que as reglas que dominan como se unen esos quarks e esos leptóns, en particular os quarks, dentro dos núcleos, son reglas moi complexas e que queremos que eles xogaran con eles a través da danza. Esa é a idea. Entón, fundamentalmente, despois dunha pequena explicación do que son as diferentes partículas do mundo cuántico, un pouco máis detallada ali no seminario, o que queríamos fundamentalmente era explicarles que os protóns e os neutróns que están no núcleo atómico, están feitos de quarks. E a interacción entre estes quarks é unha interacción que nós, os físicos, le chamamos cromodinámica, porque facemos unha analogía cromática, color. E que vamos a intentar cambiar o nome de cromodinámica cuántica a danza dinámica cuántica, porque vamos a intentar que esa analogía que utilizamos os físicos, de utilizar o color para entender como se unen os quarks para formar partículas pesadas, e vamos a intentar mudar en danza, en accións e movimentos da danza para formar estas partículas, estes protóns e neutróns. Entón, como vedes, é unha especie de introducción para chegar a algo moi concreto, que é explicar unha interacción fundamental da natureza, a forza forte, que une os quarks dentro dos núcleos a través de danza. Despois de facer unha pequena introducción moi básica de que hai partículas e antipartículas e de que hai distintas familias, por lo tanto, de quarks e de leptóns, e dentro dos quarks van a sentir esta interacción. Isto hai que explicarlo a pouquinho. O importante non é tanto como expliques como o que logo vas a sonar, que é, basicamente, despois dun pequeno xogo revolucional que fixo Paula, que era facer, de alguma maneira, a xente en baile, ou sea, unha pequena presentación, digamos, preliminar dos conceptos, para logo poder relaxar un pouco a cousa e pasar a avanzar un pouco, a xogar, e inmediatamente pasar o que sería o primeiro exercicio. O primeiro exercicio é, temos quarks, e temos unhas reglas que inventar. Unhas reglas que inventar de danza que actúen exactamente igual que actúan os quarks nos nosos núcleos. O sea, así como se unen os quarks para formar partículas que existen na realidade. E hai dous tipos de unións. As que unen dous quarks e as que unen tres quarks. E para explicar isto, os físicos, nos anos 60, 70, tiveron que argallar métodos complexos. Esos métodos complexos precisaban de unha carga diferente, como a carga eléctrica, que era a carga de color. Esa é a analogía que fixemos os físicos, a carga de color. É dicir, hai un color que levan estes quarks e que teñen a través do intercambio de color entre eles que traducirse na creación de ligaduras entre as partículas. E así o que temos é que, por exemplo, poden formarse mesóns, que son unións de dos quarks, sempre que teñamos un color e un anticolor, que se anulen. E poden formarse de tres quarks, sempre que teñamos tres colores que fagan que o resultante non teña color, como a teoría cromática, cando tes vermello e roxo verde, a suma total é sin color. Entón, se tes un color e o seu anticolor, tamén queda sin color. Entón, só había formas visibles da materia cando os quarks se unían para ter algo final sin color. Este color non existe, era unha analogía que facemos os físicos. E esa analogía queremos romper. Queríamos
cambiar, queremos crear algo diferente, queremos decir que todo isto que en realidad é unha maneira de explicarlo, tamén se pode explicar se o facemos a través da danza. E como faríamos en ese caso? Cal sería a solución a través da danza? Como faríamos? Pois esa era a miña primeira pregunta. Claro, eu, sobre todo, quería, eso sí que facer encapé a idea cromática do que estamos a falar, porque sí que en arte se utiliza, hai un montón de teorías diferentes que son aplicables ao corpo, como pode ser a teoría de Goethe, non sei se a coñecedes, en un decálogo, digamos, de cores, onde tamén na historia da arte, pois, por exemplo, na arte plástica, a cor tivo moito significado, por exemplo, Kandinsky tuvo unha relación con Laban, entón, esa persoa que contaba, entón significa que, por exemplo, un color vermello é un color forte, non? En teoría, é unha cor que está como relacionada con, bueno, vamos a decir masculinidades, pero, bueno, isto xa vivimos no siglo XXI, penso que este concepto xa está un pouco obsoletizado, pero é dicir, como que as cores se corporizan en movimento. Vale? Un color vermello, por exemplo, unha cor que suele ter unha dirección determinada, suele ter, digamos, un impacto en ritmo, se ten máis tensión que un cor, por exemplo, amarelo, que un cor máis dócil, donde é máis curvilíneo, etc. Entón, a obra de Kandinsky fago un pouco esta comparativa, sí, como para explicar por que de algún xeito como chegamos a trasladar isto a cuestións corporais, eu quedei como un tempo como bastante centrada nesta idea de cor anticor, que é o que está a comentar Héctor, non? Pero, claro, rapidamente eso me levaba a un universo moi diferente e que queríamos precisamente sair deste concepto que é o que estamos agora a falar. Entón, nese momento pensei, vale, se non estamos a traballar neste tipo de parámetros, que as cores teñen, como ben comentaba ao inicio, diferentes factores, como é o peso, o ritmo, o flujo, sí? Se entende cousas fortes, menos fortes, direccional, non direccional, máis espacio, menos espacio. Que é o que podemos realmente sacar a nivel corporal? Nós temos un corpo, e o corpo é a ferramenta da danza. E que facemos cos corpos, además de expresarnos? Nos agora, pois mira, ti estás con os cruzados, ti estás as zonas separadas, nos adoitamos formas. E as formas son accións. Non? Nos continuamente, diariamente, nos xeramos formas. Porque eu estou sentada, eu agora me poño de pé, se me quero desplazar de un lugar, xiro porque teño que ir a outro lugar, alguén me chama porque teño que ir a ese lugar. Non? O corpo como ferramenta ten accións, o que Laban denominaba accións simples. Vale? A danza é unha combinación de accións simples, o que deriva accións complexas. Porque se ti xiras, mientras saltas, mientras levantas o brazo, mientras haces, é unha complexidade que xenera a forma, digamos, non? Pois dentro despois das diferentes técnicas que existen dentro da danza contemporánea, por suposto. Entón, empezamos a pensar en esta idea de accións, como acción anti-acción. Entón, que pode ser unha acción? Pois desplazarnos. Que pode ser outra acción? Saltar. Pero despois, claro, empecé a pensar, pero isto, tampouco todas as accións teñen unha contracción. Porque que sería a contracción de todas? Estar quieto, por exemplo, non? Se eu me desplazo, qual sería o contrario? Pois non desplazar. Se eu me tiro o chan, que sería o contrario? Subir. Non del todo, porque é un tema de nivel, é un tema de planos, sí? Como se vives no primeiro, no terceiro edificio, me explico un pouco. Os xogos, se me contas, hai cousas que saben moito xogo, que pensamos como físicos, por exemplo, se dices, acción é andar nunha dirección, a contracción ou a antiacción sería andar cara atrás. Cara atrás. Eso tamén ten unha especie de dualidade no tempo, porque é como ver a acción indo cara atrás no tempo. Eso ten relación tamén cas simetrías da natureza respecto ás partículas. Entón, daba tamén para xogar en termos de facer simetrías da natureza, simetrías de paridade, que é visto a través, de alguma maneira, visto a través do espello, un cambio de coordenadas, ou simetrías temporais de ir cara adiante e cara atrás. Entón, daba moito xogo, moitas das posibilidades de movimento, de acción, simplemente de actitude do corpo, daba moito xogo para xogar cas posibilidades que a física ofrece en tanto a como tratamos as partículas e as
asimetrías que as caracterizan. Pero finalmente, eso que comenta Héctor me parece un lugar moi fascinante, porque é o que comentaba, non? Dentro destes estudos cololóxicos, o que, además de que Lavan deixou un legado amplísimo para o conhecimento e análise do corpo, é claro, é verdadeiramente xenerar unha especie de diccionario, unha especie de catálogo para que a partir de aí todos sepamos as reglas e podamos construir. Entón, bueno, precisamente o tema da acción-antiacción quedou aí un pouco porque había cousas que tampouco eran del todo, sobre todo relacionables o que estabas a falar despois nos cambios, non? Entón, que sucede nesos tríos e nesos dúos? Sí, se observamos, bueno, as imaxes creo que as temos todas un pouco na retina. Entón, empezamos a pensar desde outro lugar. Empezamos a pensar, digamos, no espazo que se comparte. Como se traslada, non? Nos temos, pois, un espazo, agora mesmo, pois mira, vos agora mesmo tenes como un pseudo espacio que podedes compartir, esas 3 persoas que estades en línea. Entón, dentro de esos ocos baleiros, de algún xeito, non? Que tamén a física nos traslada, eu sempre digo, penso que é como facer visible o invisible, non? Me parece que é unha frase como moi aceitada para isto, é que na danza, na vida, nos temos cousas alrededor, pero que non vemos, porque os sentidos pois, non nos permiten xenerar determinadas sensacións ou palpar ou agarrar, pero nós temos puntos, nós temos planos, e temos un universo xigante alrededor. Entón, a través de aí empezamos a pensar que en esa relación de xenerar, non? Estaba precisamente todas esas canles que se comunican en intercambio. O sea, intercambio é dicir, como poden relacionarse, sobre todo, porque tamén a danza ten un parámetro que é a relación. Ti podes bailar solo ou podes bailar con máis persoas. Cuáles son os seus puntos de encontro ou esos tipos que nos chamamos enganches e espacios negativos. Esos espacios negativos, digamos que son esos espacios que nos relacionan entre os corpos, pero que non se ven. E a partir de aí, pois, empezamos a xenerar a través dun elemento, porque, bueno, na miña práctica, na miña investigación, me parece moi interesante traballar con obxetos reais para entender, en moitos casos, cuestións xerais. Entón, se nos ocurriu a idea, verdade, de traballar con un simple globo. Diredes, un globo, un elemento completamente normal, natural, que calquer persoa de calquer idade o relaciona con diferentes cousas, non? Entón, empezamos a entender se unha man e outra man se relacionan por contacto relativo, porque non é contacto físico real, a través deste material do globo, que sucede, non? Sí, porque basicamente o que pensábamos facer tamén era que eles atoparan a solución. E a xente que estaba traballando con nós atopara esa solución. Pues, o do globo era, por exemplo, unha excusa para darles a capacidade de interrelacionar en dúos ou en tríos, o que sería unha relación de mesóns ou de barións entre esos quarks. Entonces, o que queríamos era, sí, sustituir ese color dándolle ferramentas para que pensaran eles cal era o método de danza de eso, de ocupar espacio, facer ou moverte de unha maneira determinada que complementara a alguén que tivera o color oposto ao teu, o color anticolor teu, para poder formar unha parella de quark-antiquark, ou, perdón, color-anticolor dentro dos quark, que fixera un mesón. E ver ao mesmo tempo esas accións, movimentos, que recordamos ese trío maravilloso. Exacto, eran quen de utilizar os mismos movimentos, ou os mismos espazos, ou os mismos desplazamentos e antidesplazamentos para formar un barión, para xuntarse 3 persoas danzando de maneira continua. Entón, nos pensamos no tempo, podemos atopar alguna solución. O do globo, por exemplo, era algo que nos axudaba a buscar solucións que permitiran un enlace de 2 persoas, pero tamén de 3 persoas. A ver, o globo, facendo precisamente o que famos cando se xunta para formar un barión ou un mesón, 2 quarks ou 3 quarks xuntos. Pero surgiron ideas maravillosas que nunca se nos ocurriran, porque tipos a traballar, a ver parellas que teñen ganas de facer este tipo de traballo que tampouco me esperaría en principio que iba a vir con tanta gana de facelo, e realmente empezaron a probar. E probar surgiron formas de colocar o corpo, de xuntarse, que eu miraba e decía,
non preciso a cromodinámica cuántica. Teño diante un exemplo de tanta dinámica cuántica que me di como se poden estar fundindo os quarks entre eles por procesos físicos de movimento, de colocación dos corpos, que son, que poderías decir, pois mira, se un quark ten esta forma, non ten moita maneira de xuntarse con outro quark máis que desta maneira, non? Entón, realmente xurdían ideas moi interesantes. Para mí o máis importante non era que xurdiran estas ideas, sino que a xente estaba incorporando o coñecemento de como actúan os quarks cando se unen para formar mesóns e barións, como se unen, como se teñen que comportar, e os están interiorizando ese coñecemento a través dos seus corpos. É unha maneira de divulgar algo que non é tanto contalo, que te olvides o salir, como contarlo e que eles proben a ver como pode ser eso. Como que teñas a experiencia, non? Eu creo que na vida, se ao final non ten a propia experiencia, esas cousas non se esquecen, non? Sempre, ao final, de algún xeito ou non, te lembrarás de algo, lembrarás de isto. Mellor técnicamente non o lembras con exactitude, pero sí, eu creo que a experiencia é moi importante. Se nos perde, pasamos a seguinte cápsula, explicamos fotos de como a xente facía este traballo. En realidad, a seguinte cápsula non fomos quen de facer, porque a xente tiña tanta... Estábamos tan emocionados. Se nos pasaba o tempo. 4 horas para facer esta actividade, que dixen, bueno, 4 horas vamos a poñer 3 cápsulas, un exercicio. En a primeira cápsula, cando nos dimos conta, levábamos 2 horas e media e todo o mundo quería seguir facendo cousas. Entón, non, dimos conta de que en realidad tiveramos demasiada ansia poñendo tantos temas e que era mellor reducir. Entón, a segunda non fixemos porque tamén tiñamos certas dúbidas. Entramos esa e pasamos a terceira. Pois si queres pasamos a terceira, pero eu sí que quería comentar que, da verdade, nos seguimos traballando, seguimos investigando desde desta relación non que fixeste estas de San Pedro, que eu me sinto super cómoda con Héctor, como se nos coñecéramos a de toda a vida, e temos ideas, o sea, creemos que... O sea, temos absolutamente exercicios que queremos probar en algún momento. E esperamos poder ter, digamos, esta segunda parte deste obradoiro físico, non? Que realizamos no CEGAC para realmente probar esta cápsula. Realmente esta cápsula temos que probar, a cápsula máis ten que relación ca función de onda e co efecto túnel a través dunha barreira, como se alguén correra contra unha parede e normalmente no mundo real non eles quere pasar a través, pero no mundo cuántico tes unha certa probabilidade de aparecer no outro lado. Trasladar isto en danza, bueno... A corpos reais, non? Imaginados. Como facer... Tampouco queremos que nadie teña un accidente, ni moito menos, por favor. Digamos que, como lo vamos a por ahora, pero temos ideas para o seguinte... Entón, que si fixamos foi a cápsula 3. Parece que era máis doada de facer, e tamén máis curta, e que podíamos facer algo interesante, non? E, claro, a cápsula 3 era algo que tamén saliu a prensa hai, non sei, uns anos. Pensamos que era o bosón de Higgs, e o campo de Higgs. A prensa saliu moito como a partícula de Deus, non? De alguma maneira, houve un lanzamento moi grande. Bueno, houve certa utilización por parte da ciencia desta fama, e tamén certa mala utilización, porque o concepto como tal de campo de Higgs era complexo. Explicarlo a xente para que entendera, máis alá de que fora un titular de prensa, pois non era sincero. Entón, intentamos facer algo que en danza que realmente viña moi ben, que sería o bosón de Higgs. Entón, o que fixemos foi unha pequena explicación como antes, a de antes era máis complexa, porque chegar a cromodinámica cuántica, chegar a explicar como se comportan os quarks é complexo. Entón, queríamos que fixeran cos corpos, pero a explicación preliminar digo que xa un pouco máis complexa. En este caso, foi moito máis sincero, porque ao final, da que é complexo de explicar, é fácil de simplificar o que significa o campo de Higgs. Básicamente, utilizamos ademais uns dibuixos moi interesantes que fixo un físico inglés que quería obter financiación para estudiar, antes de que se descubriera o bosón de Higgs, para obter financiación, quiso explicarle a xente das esencias financiadoras dunha maneira sinxela que é o que estaban a buscar, que era este bosón de Higgs, que era este campo de Higgs, este campo escalar de Higgs, que tanta ansia estaban a buscar e que tantos cartos necesitaban para poder
estudiarlo experimentalmente, ¿no? Ou atoparlo. Entón, iso, bueno, temos unha especie de cóctel, de sección no que está a xente, e de pronto era en aqueles momentos que eu creo que era Margaret Thatcher, fixo de cosa época na que sería, chega alguén famoso e todo o mundo se xunta alrededor desa persoa famosa. E esa persoa famosa, se se quere desplazar pola sala, vai ter serios problemas, porque todo o mundo está alrededor dele. Isto é o que é o campo de Higgs para as partículas. O campo de Higgs é como unha especie de aglomeración de cousas no espazo vacío que se van a xuntar alrededor das partículas máis pesadas. É a maneira na que os físicos entendemos que se te pode dar masa a esas partículas. Entonces, as partículas que van a ter maior masa simplemente van a ter maior capacidade de atención por parte dos elementos do campo. O sea, van a ter moitísima máis dificultade para moverse que as partículas que teñen menos masa, que son partículas que mellor son xente que non ten tanta fama, por tanto, teñen máis facilidade. E o botón de Higgs, a súa vez, é unha especie de propagación dentro do campo. Aquí se simplifica como un rumor. Alguén corre un rumor, dice algo na porta e empeza a propagarse ese rumor. Esa propagación do campo de Higgs é o bosón de Higgs, a partícula que se estaba intentando descubrir para saber se este mecanismo era real. Se hai unha excitación do propio campo, tradúcese en unha partícula que os físicos querían descubrir. E, ao final, descubrirse o famoso bosón de Higgs, a partícula de Deus que chamaron na prensa, e que esta partícula daba de masa por resto das partículas, algo que era necesario entender dentro do modelo estándar. Entón, este concepto de que é o bosón de Higgs queremos explicar de unha maneira moi sencilla. Traballar simplemente con este concepto de que a resistencia que se produce ao movimento, que a masa, ao final, canto máis masa, máis resistencia, máis dificultade de movimento ante a mesma forza que lle das unha partícula, canto máis masa, das o mesmo impulso, pero tes menos velocidade de saída. Exactamente este concepto de masa ven dado por algo parecido á fama do personaxe público que aparece en este conto. Entón, como podemos pasar isto? Claro, entón, quizáis, agora vendo tamén estas fotos, estes debuxos maravillosos que a verdade a mí me axudaron un montón para entender tamén como poder corporalizar isto, pensaríamos simplemente, bueno, pois simplemente empregamos corpos en movimento nun lugar determinado, non? Dunha maneira circular ou non circular, onde ao final xenera como ese atasco de algún xeito para que esa partícula, non? Con masa maior, pois sea máis complexo, non? Poder moverse porque ten resistencia. Pero había que ir un pouco máis alá. Non íbamos a quedarnos solo neso, eso como un exercicio como moi básico de danza contemporánea. Entón, como a mí me gusta moito traballar cos obxectos, pensei, e por que non empregamos unhas cintas precisamente para xenerar ese código relacional que falábamos ao principio? Para mí todo ten unha relación, porque vivimos en relación constante. Entón, simplemente a coordinación de unha serie de parellas ou tríos, tamén investigamos a tensión, a relaxación da propia cinta en sí, non do corpo, senón do propio material, como, de algún xeito, todo eso empezaba a circuitar que a persoa central, o sea, a da propia fama que estaba a comentar Héctor, quedaba nunha sensación máis de restricción e de non mobilidade. E, bueno, aquí vedes algúns momentos, alguna captación de momentos desa investigación en previo, do que se pode facer, a verdade que é moi divertido, podes marañarte, vamos, dun xeito que despois é ata difícil de sair. E, bueno, isto foi un pouco a nosa materialización, non? Na parte corporal dos objetos. Sí, ao final descubrimos cousas. Facendo este tipo de exercicios, descubres cousas que te ponen incluso a entender un pouco mellor como funciona este campo de Higgs, non? Desde feito descubrimos que a pouco que achegues partículas do campo, o sea, o que queríamos era unha persoa vai de partícula, unha persoa que vai captar a masa en función de cantos elementos do campo se xunten alrededor dela, de como afín sexa o campo de Higgs
alrededor. ¿No? Descubrimos que a pouco que poñamos unha serie de partículas de campos tirando, de elementos do campo tirando desa partícula, enseguida se frena. O sea, que é relativamente fácil darlle máis partícula, ¿no? Con pouco certa resistencia os seus compañeros que están alrededor, era moi difícil moverlo. Había moitísima diferencia entre unha partícula que tiña moi poucos elementos do campo alrededor que outras que tiñan unha morea deles. De feito, chegou un momento que era difícil desplazarse con estas cintas. Entón, isto é algo que teñemos que asustar, porque realmente sí que se comportan as partículas de unha maneira moi semellante ao que estábamos a obter de xente que realmente non se podía desplazar cando empezábamos a poñer bastantes resistencia, oposición ao desplazamento. Entón, o truco era ese. O truco era que entenderan que era ese campo escalar que lle dá masa simplemente probando eles mismos por que eso xenera unha resistencia ao movimento, que ao final é que a masa vai a ser eso, vai a ser unha reacción que teste frente a calquera forza, unha resistencia a moverte cando te aplicas unha forza determinada. Entón, ese concepto tan sincero, tan aparentemente trivial, digamos, da física, nos valía para entender o que podía ser a parte da selección de masa dentro das partículas fundamentais. O que sí que era máis complexo de trasladar, non sei que ao final creo que non chegamos a fazer, era o propio bosón de Higgs, como unha serie de persoas que estiveran enlazadas por estas gomas e que trasladaran unha vibración do propio campo escalar de Higgs, que non o chegamos a facer, pero eran das ideas tamén que tiñamos para ser algo. No seguinte, cuestión de tiempo. Isto todavía quedaba, se podía, quedarnos ideas por facer desta cápsula. Bueno, isto levou unha hora e pico tamén de traballo, e se estaba con ganas de seguir facendo, e logo tivemos que salir porque teníamos que exhibir algo ao final do traballo. Son un pouco as imaxes que estamos vendo agora. Do traballo que se fixeron, aí tamén estaban Virginia, Diego e Marta. Deu-nos tempo para rematar todo a propoñer un exercicio. Un exercicio que era un exercicio de física cuántica tamén, dunha propiedade que queríamos mostrar a xente a través tamén da danza, que era, basicamente, bueno, se me permitiles, porque a imaxe tamén é significativa, non? Que o exercicio era o que os físicos chamamos partículas con spin semienteiro. Os leptóns son partículas con spin semienteiro, que técnicamente é algo complexo como concepto, pero que cando falamos da forma da partícula, a función de onda da partícula, o ser propio da partícula, o que quere decir é que esa partícula reproduce as súas propiedades non dando unha volta completa ao espacio, non dando un xiro de 360 grados, sino dando unha doble. Hai que revolverse alrededor de ela 720 grados para que a partícula estea como estaba originalmente, para que a función de onda volva a ser a mesma que a original. Mentre que os fotóns, as partículas que teñen espino, non teñen esa propiedade. Entón, trasladar ese xente a través da. Entón, era algo simpático porque inmediatamente cando falei desas propiedades, das que tiñamos previamente, Paula saltou e dixo, isto hai que poñelo como exercicio. Además, creo que Diego e Marta tamén saltaron isto hai que facer. Non sabemos como, de feito, ao principio non se iba a chamar Mundo Cuarto, se iba a chamar algo así como eres capaz de dar de facer unha reviravolta de 720 grados. Será un pouco o título do taller inicial, sí. Entón, desde un punto de vista físico, hai obxectos complexos que se poden imaginar que non volten a estar como estaban originalmente, salvo que deas un xiro de 720 grados. E por eso pode ser complexos, pero algún é simple, é tan simple como decir, teño a botella na man, se dou un xiro de 360 grados, non volvo a estar como estaba. Se dou un doble xiro, sí. Entonces, había maneiras, originalmente, de decir
a simetría de 360 grados pode non funcionar con algo, como non funciona con leptóns. Entón, como entendemos desde o baile? Pues bueno, quería asinalar que a mí esta pregunta me fixo a cabeza así como un boom literal, o sea, nunca había pensado algo similar. Claro, toda a vida te ensinan que solo podes girar 360 grados. Boca abaixo, xirando, facendo unha roda lateral, un mortal, o que sexa, o que todos nos podemos imaginar dentro de, digamos, de filigranas físicas, non? Ou filigranas corporais. Pero isto era posible. Entón, eu recordo que un día, o sea, quería contar esta anécdota porque verdadeiramente me parece unha parte tamén vivencial do proxecto como humanos que somos. Pois nada, nos citamos na escola que eu teño en Santiago e eu, pois, veña aí probar co corpo, non sei que, no, venga, no chan, no, de pé, no, contra unha pared, no, tal. Dicía, pero isto é imposible. O sea, eu dicía, non encontraba a fórmula de verdad, lógica, de decir, isto non é posible facer un xiro de 720 graus, non? Pero sí chegamos a unha conclusión. E basicamente é un pouco como desfragmentar a parte superior, o tren superior corporal, que normalmente o tren superior parte da cintura para arriba, eso se denomina tren superior, e o tren inferior, que a cintura, digamos, a cadeira, pertence a ese. Entón, se tú eso desfragmentas e xiras en dos sentidos, sí que chegas a conseguirlo e volves a estar realmente no mesmo punto. Que dádemos conta que non é dar dúas voltas. Dar dúas voltas, cada un delas volves a estar conectadas. Porque xa na primeira volta estás igual. O sea, se tú estás así, perdón, se me permites, se ti xiras, tú volves a estar igual. Non? Tú das outra volta e volves a estar igual. Entón, como eso era posible? Entón, claro, pues decía, eu me tumbaba no chan, decía, no, por aquí, daba volta, decía, isto non é posible. Pero, precisamente, se faz un medio xiro solo co torso e o seguinte por arriba, xa lo consegues. Bueno, aí lo tenéis. Podedes probarlo na casa, que vos é interesante. Podedes probarlo. Non hai un exe. Non, simplemente ten que ver as ligaduras do sistema, non? Cando tes unha man, tes unha ligadura. Cando colles a botella que man, xa tes unha ligadura que non tes si simplemente si a botella só. Xire a botella, non? O que acaba xirando a botella, pero está suxeita por unha ligadura e tes un comportamento no que non voltas ao sitio original cando das toda a volta. Solo dando dúas voltas, podes facer o que tiene. Pero aí juegas con planos, con espacio, metes todo, non? Sí, bueno, Claro, que poden hai pero estas cousas, pero... a idea era buscar algo que fora máis natural, máis orgánico, como era o caso que acaba de presentar Paula, que permitira tamén entender o concepto e que a xente explorara como facer en danza algo que permitira entender este comportamento da natureza, esta réplica do estado no que estás inicialmente só cando das dúas voltas alrededor e non Disocia o obxecto, porque vai ser... Claro, ten parte de disociación, o que falábamos, pensando nese eixe, correcto, o eixe, digamos, o punto de anclaxe que está a comentar Héctor, no caso da man, no caso do corpo sería a zona do ombligo, vale? Aproximadamente para que entendemos que sería como o punto. Non é que tú anclas unha perna e a través de aí xiras para a rotación, senón sería este, para disociar o tren inferior do tren superior, precisamente. Pero, bueno, en min me levou, o sea, me levou o seu tempo, de verdade, probade o, non sei, se vos dá un momento así libre, personal, en un lugar na tua casa, ou de verdade, me parece un exercicio super interesante. E por eso, un pouco para acompañar o que comentaba Héctor, de tan interesante que nos parecía, o que verdadeiramente queríamos é que a xente buscara esa posibilidade, porque o corpo, todos temos corpo, todos temos esa ferramenta. Entón, partindo xa diso, vamos a, claro, a idea era buscar como era posible, non? E despois analizar e visualizar tanto un movimento, non? Un corpo en movimento ou unha persoa que analiza e observa, para ver se realmente eso se veía ou non dende ese enganche. Pero, sobre todo, pensemos que o eixo enganche está partindo do noso propio centro.
Pero bueno, houve menos tempo para buscar solucións, igual que na parte de danza dinámica cuántica, que agora, como lle chamo eu a termodinámica cuántica, para mí xa cambiou, xa non penso falar máis nunca incluso en contextos científicos de cromodinámica cuántica, porque eu gustaba máis falar de danza dinámica cuántica a partir de agora. Pero esta parte, ali houve tempo para practicar, houve tempo para buscar solucións e houve solucións moi interesantes. En esta parte hubo menos tempo, teníamos que sair... Sí, o tempo nos estaba premiando, despois, bueno, sí que queríamos pechar un pouco o Obradoiro como unha pequena práctica que destedes antes, para tamén poñer un pouco unha improvisación, o que comentaba antes, non? Pois temos un xogo, vamos a xogar, pero temos unha regla do xogo. E para sentir, acabar de corporizar un pouco pois co grupo e ter unha sensación final. E fixemos, pois, eso, unha improvisación nese lugar que ahora seguro que aparecerá nas imaxes, ao rematar, pero sí que o tempo apremiaba, tendo máis horas ou incluso en sesións de días, pois sempre tes máis tempo para decidir a información, pensar outras ideas, levas ideas para casa, polos e as compartes... Pero este exercicio ainda vai quedar para seguintes, porque eu penso que ainda hai máis solucións. Se alguna, eu creo que fixeras máis de unha, non? Esta posibilidade de cambiar de posición. Sí, eu me quedo con unha na miña retina, pero sei que había un camiño polo chan. Algo había aí. Eu penso que a xente, imaginando un pouco isto, incluso utilizando elementos externos, claramente, igual que fixen o truco do brazo, utilizando a parede tamén hai solucións adicionais. Utilizando unha ligadura externa, hai solucións que obrigan a dar doble volta para volver ao sitio que estabas originalmente. E si, bueno, hai outras solucións válidas. Pero bueno, non vos parece fascinante isto de pensos integrados? Sería esa posibilidad de, porque cando tú desafías aquí, realmente, bueno, os bailarines así moitas veces xogan con esta división de mover esta parte e esta, de outra maneira, é dicir, é unha que eu vexo moi fácil. Pero calquer obxecto tería a posibilidad de calquer movimento ou había certa limitación, porque eu creo que o corpo humano tamén terá limitacións por as características que ten. Ten todas as posibilidades de movimento ou ten restriccións por as súas propias características? Dices, cando falas das partículas. Claro, bueno, as partículas non falan. Falas de objetos ou de corpos. Porque para mí, de corpo como obxecto, non? Sí, hombre, o corpo é, a ver, como a todo, eu sempre moitas veces explico, non? Sobre todo o mundo un pouco máis de cativos. Tú coñes unha Barbie, que supoño que de algún momento todas xogaremos a un momento con unha moneca, vale? O que eu teño sempre esta imaxe que tú as Barbies se quitabas a perna, obviamente nós non podemos facer iso, sempre hai, evidentemente, corpos e corpos, flexibilidades e flexibilidades, non? Contorsionismos, etc. 360 grados. No, eu penso, o sea, a investigación que eu fixen hasta o día de hoxe é sí que hai que, non quero decir disociar, porque para mí a disociación é outra cousa, o sea, a disociación é cando ti, o sea, por exemplo, os mimos teñen moito traballo de disociación, tú cando moves algo, pero algo queda quieto, ¿no? Eso é disociar, parte inferior, superior, prácticamente é articulable a disociación, se pode facer tamén disociación por superficies, que eso xa é outro mundo, ¿no? Superficies, zonas de superficies corporais, pero sobre todo así como por responder así moi brevemente a pregunta, o sea, si penso, eu traballei efectivamente neste tren superior que falábamos e no tren inferior. E un pouco no que me centrei, porque o corpo é moi complexo, como falábamos. Non cheguei a ver si con unha man, é dicir, eu non o creo, sinceramente, nin con un cóbado, nin con un ombro, nin con un xonllo. Por eso pensábamos máis en inferior, superior, tendo algo central, non? Non sei se responden a tua pregunta, perdón. Sí, claro, eu pensaba para completar a miña mente, porque faiseme difícil, os conceptos físicos a ese nivel non os teño conceptualizados como símiles. Pero esa tiña esta actividade, unha actividade na que a través de algo que podes facer co corpo
estás a maquinar, a pensar en algo que é unha propiedade básica dunhas partículas subatómicas, dos electróns, que é unha propiedade de como cambia, de como se transforma unha función de onda, que é máis ou menos a representación que temos da probabilidade de que apareza partícula en función de transformacións do espacio, dando unha volta ou dando dúas voltas. Simplemente que a xente matine ou pense desas cousas é algo que nos facía gracia, ¿no? Que era unha das ideas que teníamos, que a xente pudera ver certos conceptos físicos que son moi complexos e que as pensar de outra maneira. Sí. Digo, os alumnos, eso había de física ou de ciencias ou de Pois, se podo responder á pregunta, verdadeiramente era público xeral. Te refires aos asistentes que estaban no Obradoiro? Sí. Era público xeral. Eu si recoñecín algún alumna que teño unha escola, lóxicamente, pois xente que igual que practicando de danza contemporánea, ten interese, pero había xente que non tiña absolutamente, non tuvera ningún tipo de contacto previo co movimento nin ca física. Simplemente lle xenerou curiosidade. Que a física en particular en física, que para No. de física, Viñalle de perillas, sobre todo alumnos así, a maiores. era público xeral, era xente que tiña interés en danza, Xente, sí, é xente curiosa. Eu creo que é xente curiosa. Os isto para chavales de, non sei, segundo bachillerato. No, sí, nos anos xa nos parecía fascinante poder intentar dar algún tipo de charla en institutos ou algún tipo de práctica, non? Podían ver. Nós pensamos seguir, volver a intentar facer este tipo de actividade para xente, para todo tipo de público, porque de esa maneira intentamos, por la nosa parte, investigar máis. Cuadras, que non cousa así difícil, porque protones, neutrones, electrones, efector, o que sei, os cuadros que meter as penalidades, se va a tamén, se vean. Sí, é unha maneira de explicar Usarlas. estos Protones, Hagamos o cuadro, está aí dentro dos protones e dentro dos electrones, bueno, que estaría moi ben. Claro, para que os animais de vida. non estamos en principio pensando en un público particular, en institutos, non, sino Pois é moi bo para, a mí pareceme moi bo para eso, para todo, para despertar curiosidade nos de electros, sempre está, claro, son, esas imaxes que vos recordo ser no interior do país, estos imágenes de cómo. Y bueno, pareceme genial para los rapaces. Y además que se prestan. Yo podía transformar en electrones, nos refiero a un formato que podemos usar tamén en instituto, pero isto que esto está fenomenal leva tempo. para todos, ¿no? Porque tamén os de letras, bueno, falamos así, de esa maneira, ¿no? Pois interesan, e entran no vocabulario no mundo novo, e os de ciencias, poder e se non me entenden moito mellor, acordas a mellor nese momento, só xoven, pero despois, como ti decías, vai esperar. A experiencia. Ao final, para rematar todo, que fixemos é unha especie de exhibición. O sea, practicando durante 4 horas, estivemos ali con unha pequena pausa no medio, porque era bastante traballo final físico, o que nos solicitaron é que saíramos fora do CEGAC, unha zona do CEGAC que estaba además bastante ben pensada, porque se podía ver desde arriba, desde abaixo, desde as fotos, nunha zona do CEGAC fixemos unha especie de decir, vamos a exemplificar o que es eso. Entón, estamos pola danza dinámica cuántica, que logo fixemos tamén a parte de Cosmofix. Eso fixemos, isto todo foi nunha sala interna que hai no CEGAC, unha sala na que estivemos a traballar. Esa sala, de pedagogía de abaixo. Exacto, sala de pedagogía, sí. E logo saímos fora, estaba público que estivera tamén en outra sesión da ciencia, organizada tamén por UFAE, e aproveitamos para facer unha pequena exhibición do que se fixera. Que, bueno, cada uno aí do que entendeu, do que era a danza dinámica cuántica e do que entendeu do campo de Higgs,
pois fixemos unha Claro. pequena. A través da, digamos, da experimentación corporal e da comunicación non verbal, que é algo pues, que a danza evidentemente está intrínseca, non? Pois, que facíamos con eso? E as cintas, Ese exercicio. Como, perdón? as cintas, eso. Sí, para... Sí, a quinta é como algo moi visual, tamén empregamos o globo, da primeira cápsula. Bueno, collemos un pouco os materiais e entre todos, pois, entre todas, pois, fixemos esta práctica escénica desde unha improvisación e escoita grupal, con unha música, ese o momento, aí está a librería, sí, bueno, foi así como un peche nutritivo, verdad? De compartir. Pues muy interesante, la verdad, no me esperaba que aquí así un... Sí, aquí porque Marieta es de esas personas así tan que es curiosa. Pues mira, te queremos ver no Vendeiro Obradoiro. Te queremos ver no Vendeiro Obradoiro. De alguma maneira, No corresponde a llegar e non podes... Pois mira, eu... Podes Pois en absoluto. Se queres despois, che digo cousas en relación. Sí, sí. Pero tú como corpo que podes generar unha práctica, podes generar unha práctica. Yo solamente sigo para física clásica, táctica. Bueno, entonces, rematando esa sesión, pasamos bastante o tempo que tiñamos pensado para pasar, agradecervos moito que viñerades, aquí, anunciamos que seguramente con vedes, isto Continúa. Vamos a ir máis veces para esto. temos, sí, de feito, xa vos dixen cando vamos a discutir cousas sobre o tema, estas que fixemos en San Pedro, surgiron temas, algúns, que realmente poden dar moito de sí, pero veremos, a ver se no futuro somos que quería agradecer a Paula que viñera aquí. No, gracias a vos, gracias a vos. En esta sesión de transfronterizas, bueno, verémonos a ver si para a seguinte de Mundo Quark, para a seguinte sesión de transfronterizas, Bueno, pois, Pois moitas grazas. gracias. Moitas grazas. Gracias.